Baladre nació por negación de otras maneras de relacionarse a gente en los colectivos sociales. Fue la idea de rachar con las coordinadoras. Es comenzar un modelo de relación entre personas y e grupos, desde la libertad de ser cada cual o que quiera ser, y e poder, juntas, desenvolver parcial o totalmente actividades. O xeito do nacemento de Baladre ten moito que ver con asambleas desempregadas no ano 82, no Estado español, e máis adiante persoas interesadas no campo do social. Baladre é un espazo, un espazo de relación, pa o pollo mutuo, de xentes que temos unha perspectiva, un diagnóstico de que no capitalismo son estruturais totalmente as problemáticas de precariedade laboral e vida, empobrecemento e exclusión social. Baladre somos cando nos juntamos, entón, cando tamos é interesante de Baladre nestes 32 anos, sin querer, é que atopamos un seito, unha maneira particular de entablar as relación humanas que a base da relación da acción política. Non? É un seito onde deixamos facer, e facemos aquelas que estamos de acordo con. Esto cos anos xenera eh, un tipo de actitudes moi alleas ao tema do poder. Non? O poder está moi fora de baladre porque non hai estrutura que posibilite determinar a acción sociopolítica. No? Mais ben o que posibilita esas relacións con as outras cas que podes facer ou desenvolver dende que as outras deixante tamén algún tipo de campañas e iniciativas. Penso que é interesante recalcar na historia de Baladre, pois eh, o ano 84 o peche na igrexa de San Vicente en Gasteiz, porque Baladre somos unha, un cúmulo de casualidades, como moitas das na vida. Ton Entón, escapar de un peche dun director do INE, levarnos unha igrexa, da igresa por aquelo que era Nadal, quedámonos ali mellor que fora, moitas manifas, moitas historias, de repente, o que son a carta aos reis magos típica, resulta que faz pleno, eh, Danxe, pois, casi todo o que pedíamos. Non? Entón, dende ali saímos con unha perspectiva de novas propostas, porque se xa conseguíamos autobús gratis, euskara gratis, acceso das crianzas, da xente sin recursos tamén primeiro que outras, que non nos meteran na cadea e moitas outras cousas. Donde aí ábrese a posibilidade de abordar Un cuestionamiento de la línea histórica de cómo abordar la erradicación y los procesos en contra de la precariedad, empobrecimiento y exclusión. Iniciamos una perspectiva de loita contra el enriquecimiento, que nos lleva a lo que hoy se conocemos como renta básica de Iguales. Otro momento interesante histórico fue un trabajo que hicimos en el 91. co tema de se si o inen te quema, quema o inén. logo hai un grupo amigo sacou unha cantiga disto, rock, eh, ten que ver con inquisas nas portas do inen, nunha lóxica de, bueno, esta, o que os chamanse enquisas participativas, maneiras de acercarnos a xente. No? Ese ano tamén é un ano que ao redor del abre Una de las herramientas más interesantes, a hablaremos, que somos llamados puntos de información y e denuncia, porque asumimos que a de nuestros barrios como esta, pues se no quería hacer la revolta. Es que de algún sitio que quería era consumir y e abordar como o resto de la población, pues lo que, que vendían, que iba a ser aquello de achegada en eh, Europa. Da postmodernidad, de todas estas cosas, ¿no? Entonces esa bueno necesidad que teníamos de con otras hacer las cosas, como siempre hacemos en Baladre, llevamos a reflexionar de cómo retomar la relación con nuestras vecinas y ahí nace bueno pues un proyecto interesante. Otros años pienso que muy importante, 94, 50 años bastan a nuestra relación inicial con Ramón Fernández Durán, el casente de Adenat. Consolídase muchísimo. Ya llevábamos seis años después de una folga de fame en Gasteiz de 32 días, que habíamos conocido. Ese año, 50 años bastan, fue un antes un después por movimientos sociales no Estado español. Y posibilita también una mirada a la globalización desde una perspectiva de construcción y desmantelamiento de la Unión Europea. Y para eso fue. Otra nueva puerta porque es comenzamos un tipo de relaciones con lo que es CGT y con, de poco a poco, el es casente que de cómo se llama Ecologistas en Acción, que son unas relaciones también a baladrino, ¿no? sin estructura, donde los afectos, complicidades, pero sin delimitar previamente. Es ¿no? más para adelante, yo situaría otro momento histórico en todo movimiento contra. bueno, eh, justamente las grandes organizaciones internacionales del capital, o Banco Mundial, o Fondo Monetario, pero todo el tema de Génova, previamente Pragas, movilizaciones anti-globalización, y luego que sucede en Seattle, ¿no? También. Es un interés también muy interesante para nosotros, porque justo en el 97 nos fuimos por Estados Unidos, Canadá, Quebec. Eh, proyectando aquel vídeo do 94 de 50 anos basta e facendo un previo do que iba a ser Seattle no 99 de concienciación de resposta. No? Aquelo marcou nos moito porque bueno, situou nos tamén de repente, non cando aparece o mundo altermundista con unha perspectiva de cambio de gestión dentro da globalización, outra posible globalización, nos, bueno, van a Porto Alegre, definen uns espacios, etcétera, etcétera, nos facemos un análisis con xa CGT ecologistas, non temos bases, non hai realidade no noso entorno, agora que xa que hai xentes que polo menos fan unha crítica e plantean unha alternativa ou polo menos alternancias de modelos na globalización actual, nos imos facer o traballo de enbaixo e á esquerda, non? Poñer eh, Más énfasis en energía, no trabajo comunitario, no trabajo de base. Y son años que nos resitúan, teniendo en cuenta que en el 94 había aparecido un proceso nuevo para los movimientos sociales, que es el zapatismo, con todo lo que implica poner nombre a nuestras prácticas de acción sociopolítica. De repente comprenderse mejor a coordinación horizontal, comprenderse mejor desde la perspectiva de redes y tal. a maneira nosa de implementar a relacións espación sociopolítica. Penso que tamén outro momento brillante na historia destes 32 anos eh, que non podemos esquecer é o 15 de maio do 2011, non? O sea, o que sucede o 15 de maio, todas nós con moitísima xente nas plazas e d'algún algún xeito decir o paso, o, o vaso está cheo desbordase e ábrese un novo, unha nova situación, unha situación que pon eh, no centro de actitude de moita población ou preguntas. A xente faise preguntas que a Unión Europea, que propostas, e o 15M, cando fai o aniversario, ni máis ni menos que fixase nunha das moitas propostas que saliron das plazas que a renda básica entre elas a renda básica das iguais. Eu penso que todo este, bueno, este podrían ser hitos nos 32 anos de, da nosa vida, máis menos. A loitas teñen que ter territorio. E os territorios no capitalismo actual son moi diversos. Non? E un deles todo este, non? das tecnologías, xenera os territorios novos. Pero hai uns que veñen da sociedade industrial e que configuran os nosos barrios, os vínculos neses barrios, as relacións, o ser históricamente de clase, ou en día máis difuso pode ser, pero aí estamos, sectores empobrecidos, precarizados. Non só son importantes, son vitais de retomar. O, sea, o central é retomar a relación, modificar a actitude que sollas podemos facer algo. A partir de ahí eh, tenemos que buscar, eh, a topar gente con territorios, dos cada que... bueno, que considere más adecuados, pero evidentemente, o, o mismo territorio físico, sería, bueno, habría que volver a poner en valor, ¿no? O sea, rachar esa dinámica de lugar para descansar o para consumir, eh, ...donde o esquema de metrópoli. Donde el territorio no determina nada de, de ser, es un consumo más ¿no? de maneras de estar. ¿no? Para nosotros, los territorios han sido vitales, físicos. O sea, nos identidades, diéronnos ser, posibilitaron estar. A no ser historia, la historia de Baladre una historia vinculada a territorios. ¿no? Pues puede ser desde el parque hasta Acoma coma. Avechuco, Gamonal, Buenos Aires o Barrio de Salamanca, Palma Palmilla, Orotava, Villa Norte, siempre falemos asiente de Baladre. En Sierra Lea hay ubicaciones territoriales. Lo interesante es que tengan los territorios, si tienen esa actitud adecuada, que eso también es, es algo vital, es transversal, es. Poner en valor o común con otras. ¿no? A topas te siente... que en divisiones, a veces que adjetivarías como reformistas o vitalistas o muy básicas, elementales, a partir de esa relación, de esa posibilidad de que ambas damos, salen cosas imprevistas. ¿no? O sea, pon un pequeñín ejemplo. La palma palmilla, ahora de lo típico desahucio. Chove, as xente refuxias e dúas persoas falan, cada un delas de colectivos diferentes. Unha delas da comunidade gitana, de sin foraseado do mundo da heroína e outra de zambra. E din, daste conta que se estamos aquí as dúas e os nosos grupos, isto párase en por que non podemos facer máis cousas. Eso leva para diante outra iniciativa. Ocupar un espacio baldeiro que estaba ali, que hoxe en día é un banco, entre comillas, un Gustavo Nove, pero chamase así Banco Bueno, foi un banco no seu tempo, que dá 400 comidas diarias a persoas que senón non habría donde. Ademais, nun modelo de autogestión directa da mesma xente. Entón, temos que dar estas posibilidades. Se non tamos, non hai. Durante máis menos 20 anos, as ciencias sociais en Xeral ...apostaron mucho por las herramientas... ...es que de construir las voluntades... ...entonces, las voluntades tienen que partir... ...tienen otros tiempos... los tiempos de las relaciones... ...son diversos... ...pero reitero la importancia de estar, o territorio es vital... ...entonces para nosotros, hablar de territorio es hablar... ...bueno, de todo nuestro desenvolvimiento... ...pero igualmente, o territorio no puede ser... unhas mugas, unhas fronteiras que determinan a acción. A acción política ten que ser local e global á par. Nos hemos visto en moitas experiencias nosas que ás veces cando ti queres modificar a realidade concreta dun territorio físico, periférico dos nosos, tens que intervir fora. Poño o mesmo exemplo do mesmo barrio da Palma-Palmilla. Un vídeo feito sobre a realidade dese barrio, é unha exposición de fotos con alianzas con un departamento pequeno da Universidade de Málaga implica que ese vídeo vese no Estado Español, en Marruecos, Portugal, Argentina e produce, cada vez que mírase por aí, unha presión ao Concello de Málaga que cuestiona hasta o punto que o Concello de Málaga vai chamar a técnicas moi reconocidas para que, previas elexións, Frenen a dinámica social. Quiero decir, nuestros aprendizajes, eh, territorio sí, relación por supuesto, en una visión y acción, y digo acción global, si no, no valle de nada. Podés caer en una permanente hiperactividad, pechando ano tras año o programa de festas que digo yo, lo que hicimos el año anterior, sin una perspectiva donde oxigene un poco a, a testa y e poca. Podas artillar con otras. ¿no? Tenemos que estar aprendiendo de nuevo todo. O sea, no sabes cómo, por dónde vienen las cosas. Lo primero que hay que tener claro es que aquí no sobra a nadie. O sea, parir una nueva manera de relacionarnos a las personas, de serar comunidad, de artillar formas de vida que frenen esta chaladura y que abran otras perspectivas. Ningún puede se poner aquí a dar garantías de certificación de legitimidad única, exclusiva. Entonces, cada quien desde su perspectiva, desde ética, desde valores, tiene que artillar esas relaciones con otras que tomen formas as que se sean. No voy a eludir el tema, ni mucho menos. Pero creo que eso hay que plantear por diante. Es decir, cuidadillo, hay gente que entiende. que no ámbito institucional hai unha oportunidade. Bueno, que facan. O que sí si que inmediatamente hai que dicir ás nosas compañeiras, co cual ubícome, que teñemos que respetar a todas. Nada é novo, todo é producto de cantidade de esforzos, de loitas, de búsquedas, de generacións anteriores e das actuales de outros moitos sectores. O 15M non pare ninguén, nin as dinámicas posteriores son partos de ninguén. Son partos de todas. Luego hay cuerpos que tienen más presencia, ponen más energía, y determinan los procesos, vale. Pero tenemos que, en una etapa, entendo de cooperación. Tenemos que poder cooperar desde a singularidad de cada quien. Los movimientos sociales tenemos que tener autonomía. Y digo más, centralidad. Ningún... grupo institucional vai poder levar a cabo, temos experiencia en Andalucía, temos outras moitas, sin forza social, sin demanda na rúa, non hai nada que facer. Non estamos nun problema de gestión-gerencia, estamos nun problema de modificación real das estruturas. Eso requiere de procesos que teñense que soster dende os corpos autónomos do poder que posiblemente nos bordes vayan posibilitando desbordamentos. E, se nos ámbitos institucionais temos xente que fai nos guiños, é estupendo. Pero a prioridade ten que estar na rúa, ten que estar nas relacións humanas e fora das institucións do mercado, por moi boa xente que as gestione. O sea, o acento e a centralidade eu penso que ten que estar aí. Unha das primeiras ferramentas que temos que poñer en valor e facer un enorme recoñocemento é o tema do que se chama se cuidadanía cuidados, seguranza da vida, porque nós fomos desas que tuvemos que toparnos con un muro enorme de loita polo pleno emprego. E tuveron que vir aos movimentos feminista alemán dos anos 70, pasarnos cantidad de textos, reflexións, para entrar a ondar eh como se sostén a vida. Cal é as cuestións vitais que posibilitan a vida? Claro, para noso aquilo foi un, uh, esto, de que vai, non? Logo xa estarían outras cousas, non? Pero é fundamental a perspectiva de a cooperación ou apoio mútuo dende a responsabilidade aos cuidados ás atencións. Esa é unha fundamental eh ferramenta que é cuidarnos os ternos. Eso require de poñer en común logo outras ferramentas, medios, recursos, na cooperación, no apoio mutuo, que implica a veces a vivenda, un carro, bueno, alimentos, monediñas, diñeiro, temos que... Pero a lógica é esta. Outra das ferramentas importante é entender que dende aí nos temos habilidades, coñecementos que son ferramentas en sí, potenciales que podemos transformar en realidades. Como? Sacando fora do mercado, en relacións de trabajo, cooperación, intercambio, o que se esos saberes, esas habilidades, para abordar as nosas necesidades colectivamente. Para nós, tamén señalaba antes, foi unha ferramenta non prevista, O que os llamamos los puntos de información y denuncia de derechos sociales. ¿Por qué? Porque ahora es sincero el decir es que nos buscábamos esa relación. Pero, ¿cómo artillabas una relación? No, no, 87, 88, 89, que asente en esos barrios que conocía de repente a gran superficie, que de repente vía televisiones privadas, que un estímulo bestial de ser a través de consumir. de estar como o resto disfrutando e ti falándolle de cambio e transformación. Claro, a nos foi un sopapón, o sea, de repente asumir que as nosas veciñas querían que lles tocara a lotería. Non querían cambiar o mundo, e querían que lle tocara a elas, non as outras. E lle, desinteresaba totalmente a relación que as outras. Claro, para nós tuvemos que redefinir cantidad de cousas. Primeiro, aceptar a realidade, non podes ser allé a realidade, mirala de frente e dir, bueno, si isto que hai, Una herramienta que artillamos allí, eh, bueno, ellas no tienen a veces información de dónde poder llevar adelante un aborto porque no quieren tener esa crianza. O dónde mejorar eh, en términos de prestación, dónde ir, cómo hacer. Bueno, pues nos podemos hacer esto. Que vengan en esa relación, se van, no quédanse con nos, pero nos tomamos una dimensión de lo que tenemos diante, de la realidad social. que danos, danos vida aos números, ás percepcións, aos diagnósticos, e sitúanos logo no tempo, con outra sempre, nas posibilidades de novas ferramentas, unha vai levando a outra, que as campañas para visualizar o fracaso, as tomas de conciencia, sempre na rúa, pouca xente, modificando moitas cousas. Nestas dinámicas, logo hai ferramentas específicas como a renda básica das iguais, que por si sí mesma, abriu-nos outras moitas cousas, non? Formacións, eh, os libros, os vídeos, bueno, que sei, non? O sea, e penso que unha, unha boa ferramenta nosa que debemos compartir máis é a coordinación horizontal con outras. Isto que parece que non dáselle ninguna importancia, isto é unha ferramenta vital. O sea, aprender a desenvolvernos dende a diferencia establecendo os límites ¿Dónde cada quien bueno, quiere trabajar, estar? No estemos eh, como una pequeña máxima, que falamos siempre de soyas a ninguna parte, juntas puede que a algún lugar. Eh, eso aplicamos lo mucho, porque eso es vital, es vital. ¿no? Por supuesto que nessa, con esta herramienta, también con otras, estamos procurando eh, estrategias con mundo rural. é vital resituarnos no territorio. Temos que, con, que bueno, posibilitar que o, o mundo rural teña unha relación con os sectores en exclusión actuais, os nosos barrios periféricos, que acadea cadea este triángulo que nos traballamos moito, por suposto, con todo o que implica no patriarcado as mulleres, eh, estas catro, eh, digamos, espazos, elementos, territorios, tenemos que conjugar para ver cómo dotamos las relaciones de mecanismos de trasvases, de apoyos mutuos de proyectos que se sean transversales a los cuatro. ¿no? Mira, en eh, no el año 82, cuando llegaban aquellos materiales de las compañeras de Alemania, eh, luego para adelante... Los nuestros grupos, a diferencia de muchos de aquel tiempo, eh, tenían muchas mujeres, mujeres muy potentes en términos de reflexión, de experiencias de loita. Pongo ejemplo de Gasteiz, 3 de marzo, mujeres que bueno, parieron el movimiento feminista allá y que fueron las que impulsaron asambleas empleadas de Gasteiz, mayoritariamente femenina. Eh, aquello, Serou, eh, eh, Ali. en Gasteix, pero de rebote no, no resto de, de grupos, no? porque non era casual que as compañeras de Burgos tamén eran mayoritariamente tamén mulleres, ou que houbera mulleres no? en Cataluña ou noutros territorios tamén. No? Se serou como simpatía, no? é certo imán. E aí é onde no ano, espero esquecerme ben, 86-87, abordamos tamén homes toda a dinámica de reflexión, e de actitudes, de cambios, de búsquedas de cómo resituarnos en unas relaciones de cooperación, corresponsabilizándonos, dos cuidados, da vida, da seguridad, da cotidianidad, e da cotidianidad de lo importante, ¿no? Eso no remata nunca, porque además nos espacios nosos en exclusión, o sea, las cosas son doblemente duras, ¿no? Duras. Y cuando digo duras, es duras. Si estamos en una sociedad violenta y terrorista, los barrios en exclusión multiplica. ¿Eh? A escala, a veces no sabes dónde termina. Las crianzas, la que de otro país, la que, por supuesto, siempre hay mujeres. Pero para rapaciñas, bueno, a veces bebés. Ves barbaridades. ¿no? Hay mucho dolor, porque hay mucho terror, hay mucha frustración, y complejo. Non digo que hayamos avanzado, o sea, non podo decir iso. Seguimos como entón agora, noutros tempos, pois seguindo buscando, o sea, vendo a ver como eh, damos a esas formas, eh, procesos, máis alá de voluntades individuais ou de pequeno grupo, e facendo con outras. É certo que tamén, non vou esquivalo, ás veces sereneanse modas, e ás veces consúmense as cousas. Min en unos 80, cuando los hombres consumíamos directrices del mundo feminista, así sin más, sin ningún tipo de reflexión, y poníanse en el centro libros como ¿Qué quieren las mujeres?, y con sus 12 ediciones, y todo ellos, o levaba de vacío, son son más feminista que ningún, estoy por la igualdad. ¿tá? Claro, así no se hacen los procesos. los proceso se a cabida, que es mucho más dura, entraña pues, poderte mirar, poderte sostener, y pensar. Y en lógicas de proceso, pero también de exigencia. Estamos en na, las mismas, con mucho más discurso, más experiencias. En Baladria hay una red, una lista específica de feminismos. Hay compañeras en todo o territorio, a nivel internacional, que trabajan a elaboración de temas más que otras. Nos permeabilizan a todas. Eh, podemos bueno, disfrutar de materiales interesantísimos como o último de feminismos. Eh, revis que recogen muchas prácticas, muchas reflexiones, ¿no? eh, Donde pues hay grupos como aquelarre en Málaga que he que también hay hombres o no parque o grupo de hombres o podríamos hablar. Eh, reitero que estamos hablando de barrios en exclusión, que las cosas son che, un pelín más complejas porque no son grupos, perdoademe, que vengan de gente licenciada, diplomada, que conoce de sobra. Cómo deberían ser las cosas, entonces de ahí aborda a, a búsqueda de herramientas para que las cosas puedan ser como un entende que deberían ser, ¿no? Aquí las cosas son pelin compresas, pero bueno, ahí estábamos, estamos contentas, las compañeras estuvieron haciendo por América una presentación de este texto, nos dan abondo con las, las demandas que, que tenemos, ¿no? Ahora esto también acercó a feministas. ¿no? da ecoloxía eh, política con as que estamos artillando novos proxectos e, bueno, sempre na procura de misturas e eh, de procesos consuntos, aí andamos, non? O primeiro que, para falar da renda básica das iguais, hai que falar da risga. Hai que falar por que nasce a risga. Que hai detrás da risga? A risga, é unha prestación social que sustituye as axudas de emergencia social históricas, situanas siguen estando aí, nos concellos, e arrisga dende a comunidade autónoma, en este caso dende a Galiza, e, por parte do goberno, sin demandas tristemente da población, cumple un mandato que ten que ver ca Unión Europea. Un dese aneiro de 93 había que artellar no territorio daquela Unión Europea a 12, unas prestaciones para sectores que iban a quedarse afuera estructuralmente del mercado laboral. Entonces había que simular, en todos los estados digo simular, que había algo semillante a rendas mínimas de inserción. Nagaliza o Fraga, que oye, los grandes sindicatos de acá, no digo no, me da igual, y pactan este dispositivo. Es un dispositivo orientado a familias en situación de empobrecimiento extremo, con una cuantía... ínfima, non pouca, ínfima, pero con unha cousa tristemente novedosa, contraprestación e contrapartida, control da xente, sin recursos e en situaciones de exclusión polo económico. No Estado español, a única comunidade autónoma que hai un contexto histórico despois da OFAI, bueno, a, o fracaso, a negociación de Arcel, de ETA e o goberno, no, a comunidade autónoma vasca, eh dos bonos públicos do Goberno Vasco sacan moito diñeiro e ante a debilidade política poñen en marcha unha verdadeira renda mínima de inserción porque habían sacado 2000 mil millóns de pesetas, que era moito dinerinho e con 1000 mil millóns artellan un dereito subjetivo único que hai realmente eh no actual Estado español. A renda mínima de inserción é un dispositivo que asume que xa non máis va haber pleno emprego. Polo tanto, para pas para as familias e persoas que van a estar fora, hai xes que dar un dereito subjetivo. Entón, todas aquelas xentes que teñan por envaixo do 97% ou en día salario mínimo interprofesional nas vascongadas, congadas, perciben un ingreso mensual ilimitado no tempo, pero con contraprestación ou contrapartida. Tense que comprometer en formarse, en modificar conductas, e tanto na risga como na renta mínima real a vasca, o objetivo é emprego, é volta a emprego. É un xogo que eu chamo sácate ti pa poterme eu. O sea, é un absurdo. Culpabilizan a xente sin recursos, responsabilizan dun problema estrutural, individual, din, no, culpa teu, e, ademais, teste que meter no mercado laboral xa que era alguén. Claro, a renda básica nace dende outro lugar, nace dende asegurar a vida a toda a persoa polo fito de ser persoa. O sea, a persoa está aí, nasceu, existe, e dende o feito en sí de ser, de estar, o sea, a nivel individual, a nivel universal pa todas, nunha cuantía suficiente e incondicional, ten que disponer dunhos recursos estables de por vida. Claro, ante este planteamento, o sea, inicial, non? nos damos de outra forma. Por que? Porque dimonos conta ...que hay esta subjetividad, la subjetividad de tener lecturas... ...y claro, de repente siente que... ...estaba conozco con este tipo de lectura... es comienza a decir, bueno, suficiente son 500 euros... ...o suficiente es para familias, o suficiente... ...claro, y nos decimos, no, pero esto no es suficiente... ...suficiente, por lo menos, tiene que ser igual... ...o por arriba, de umbral de la pobreza... ...entonces definimos... ...o también hay otra lectura que quiero clarificar, que di, bueno... Capitalismo es muy bo acumulando riqueza es muy mala na, no reparto no redistribución bueno pues con esta propuesta ya tenemos un capitalismo digamos que inesiano que es mejor una redistribución claro nos, no estamos ahí a nuestra voluntad es parir con otras moitas otras sociedades E para ello esta herramienta renda básica las iguales tenemos que posibilitar primero asumir que non é a ferramenta, é unha das ferramentas máis que temos que desenvolver para sair do patriarcado e para sair do capitalismo. Entón, como medio e como ferramenta, ten que posibilitar esa sociedade da justicia e da igualdade. Por iso definímola así. E ten dúas partes, non? O sea, ti tes o dereito individual, incondicional, universal, pero con unha cuantía da mitad da renda per cápita, para evitar que ninguén subjetivice, tanto temos, tantas somos, dá tanto a renda per cápita a mitad de esa cuantía, pero hai unha parte de 80%, un exemplo, na Galiza serían ao redor de 900 euros con relación ao ano pasado, no? Por pois 715, 80% percibes ti individualmente, e o 20% restante va ao fondo de renda básica das iguais, que, por exemplo, aquí neste barrio, xuntaríanse antes de rematar o ano e determinarían necesidades específicas e inmediatamente política de gasto, cuánto para cada necesidad y inmediatamente bueno, pues toman esa decisión, famos desempeñamiento de esos recursos. Y nos planteamos esta herramienta para loita social. objetivo de vivir dignamente, pero sí, no un proceso de loita que de a arriba, por supuestísimo, de abajo para abajo, pues desborde toda esta locura. ¿no? Entonces, de ahí... A proposta da renda básica das iguais ten a centralidade da comunidade de axudar nun proceso, por que? Porque nos decimos que a tendencia do 20% xese a medrar ao 100 e que o 80% individual monetario vaixe ao 0. Poñemos no centro do proceso de cambio a relación human, a comunidade, a de, redefinir as necesidades <coughs> o xeito de estar na vida, non? Actualmente en no, el no Estado español eh, hay montones de iniciativas. y e Digo montones porque seguro que voy a escanecer de algunas de ellas, pero voy a intentar, por lo menos las más significativas. vamos ¿no? a África, las Canarias, Asamblea Canaria por el reparto a riqueza, o a mesma Redescap, pero desde Asamblea Canaria por el reparto a riqueza. han posto no centro da a demanda e as propostas políticas na Canarias o tema da Revis, planteando, partindo dun estudio que se levou ali fai agora tres anos e pico, dentro de pouco catro, que plantexe a que a RIS para Revis, por poñer un exemplo, no? e implica que ali ninguén a esquerda do PSOE se lle ocurre facer o, o que o enunciado de proposto sin mentar de algún xeito o tema de da, da Revis. En Andalucía están asientos de Zambra con otras moitas, Andalucía por la Revis, e artillando a nivel de un territorio extenso e dinámicas locales con estos desahuciamientos, dinámicas de, también con sectores de municipalismo local, ¿no? e, Bueno, todo lo que es también el sindicalismo de Loita, ¿no? Tanto SAT, CGT, algunos sectores también menos, pero también algunos de, de CNT, pero sobre todo CGT, que se aprobó esta propuesta como una de las líneas de actuación. Andalucía, la verdad es que hay grupos también en Écija, hay grupos en Morón, hay también dinámicas en Cádiz, en Granada, en Almería. ¿eh? Si seguimos para arriba, pues por la costa del Mediterráneo, asiente de Murcia, están artillando toda una dinámica. También desde Enredando, asientes también de CGT, Asamblea Feminista, Cotema. Eh, no País Valenciá hay toda una relación de grupos de baladres, de otras, María, desde las Mareas Larancias hasta asientes de 15M, de Alacán, eh, asientes de Seátiva, de, de Camot, as de coordinadora de Colectivos de Parque, asientes también de Carrevolta, E col·lectius també sindica del País Valencià que estan en no? També nas Catalunya, eh, na Catalunya, escuts eh candidatures d'Unida Popular incorporen a proposta Están, por supuesto, las compañeras del Seminario de Economía Crítica TAIFA formando a mucha gente en tema, pero sobre todo, las CU serían las significativas en Cataluña que están expandiendo y planteando o tema. CAS, compañeras también de CGT y de Ecologistas en Acción también en todo el Estado, hay que reconocer. En la RIOSA hay ahora una plataforma con el tema de la ILP estatal de la renda básica, y de sectores profesionales, todo asunto. En Castella en León, hay gente de Buenos Aires, en Salamanca, que tienen plataformas por la Renda Básica, Valladolid, Baladrinas también, en Burgos también, sectores de asambleas de personas desempregadas, también en León, Ramiro Pinto, sectores que llevan años planteando también la Renda Básica Universal, y en sectores de Aragón, hay gente de CO57, Reas, 15M, los eh, eh, de CGT están también planteando este tipo de cuestiones, Luis Buñuel y otras. Luego también eh, en Euskal Herria, tanto en Nafarroa como en las Vascongadas, son muchos los colectivos de, de la misma Red Universal de renda Básica que tienen núcleos que plantean historia. Los de Berriochoa, toda a su historia de 20 y tantos años ahí están tema cotidianamente. Asiente de... de de Irún, de Erlechu, o da casita, do centro social ocupado, as xentes de Abechuco, das xentes de veciñas, na Cantabria, Andaribel, que é un punto de información, que as xentes de CGT, a Asamblea de Mulleres, na Asturias, que hai toda unha plataforma tamén co tema de renda básica, non? E está a xente de Alambique, que leva un montón de anos nero, e, por suposto, na Galiza, a xente de Coia, de oficina de derechos sociales, con la gente también Bosimento, por, por supuesto, docas que bueno, en toda Galiza están colocando a partir del estudio que fizemos eh, rematouse y presentó en el 2012 de viabilidad de dar revisna Galiza, llegando a que Aje no, en aquel inter incorpora a propuesta en aquella campaña y hoy en día bueno esto, hay una enorme demanda ¿no? en Galicia co o tema, eu creo que a centralidade está en Vigo, eh, que xente de, de Coolla, ¿no? o sea, na súa dinámica. Por suposto, tamén hai que falar de comisións labregas que, dime conta, en Mondoñeiro, fai pouco, están traballando os temas, e, como elas, pois, outros moitas xente de pequeninos grupos na toda Galiza, ¿no? a Cova da e o que se, moitas outras.